Baloncesto, o que cambia definitivamente o ritmo na Liga é o Río Natura Monbús. Este mediodía, o Obradoiro sumou a súa terceira vitoria consecutiva ao superar no Sar un dos equipos revelación da ACB. Gañoulle con claridade o Iberostar Tenerife. O nome propio do primeiro cuarto e do partido foi Mike Muscala. O norteamericano tivo nos 10 primeiros minutos un 100% de acerto, 7 de 7, anotando 14 puntos. O contrapunto dos tinerfeños neste tempo foi Saúl Blanco, impecable en case todas as súas accións. No segundo cuarto, os pivos do Río Natura empezaron a cargarse de personais. Sen sustituto de Minerat, Nick Stobart ten máis minutos, gaña confianza e mesmo atrévese no un contra un. Ademais, Moncho Fernández apostou por xogar con 4 baixos e só incombustible Oriol de pivot. O descanso, a vantaxe era de 9 puntos, 49-40. A volta de vestiarios, quen apareceu foi Corbacho. As súas triplas deronlle aos santiagueses a súa maior vantaxe, 14 puntos. O último e decisivo cuarto foi o de Juanpe Gutiérrez. O seu tino desde 6-75 achegou os canarios no marcador. As alarmas saltaron cando en 30 segundos o Río Natura perdeu por 5 faltas a Oriol e a Delas. Pero hoxe era o día de Muscala, que con 25 puntos e 32 de valoración aguantou o tirón e o resultado, gracias tamén ao traballo inesgotable de Pavel Pumpla. Su equipo derrotó ante o Tenerife, enlazando así 3 victorias consecutivas. Onte no Sar, Mike Muscala foi o home do partido e tamén da xornada, asinando 25 puntos e 8 rebotes. A outra clave do partido estivo na defensa e os santiagueses deixaron a Tenerife en 76 puntos. A destacar nesta faceta o traballo de Pavel Pumpla. O checo mesmo anotou a tripla da súa vida. Con 7 triunfos no peto, o equipo pode gozar a gusto dunhas mini vacacións. Un momento moi dulce nuestro e a lástima é que hai un parón, ¿no? Pero o importante é que nos hemos llevado 3 victorias antes de parón e agora nos va a venir moi ben esta semanita de descanso para descansar e logo volver outra vez ao trabajo, ¿no?